One foot in front of the other. Hoxe en Padexando pasaremos o día con Antía Jácome, unha das promesas do piragüismo estatal. Camila Morrison non ten dúbidas con oso test, ou sí? Veremos o que deu de sí a 42 edición do Trofeo Princesa de Asturias. Viaxamos ata Cangas para coñecer o Club Náutico Rodeira e pasar con eles unha xornada de adestramento. Ola, son Antía Jácome e isto é Padexando. Yo empecé en kayak, estuve un año en kayak. Y luego, claro, Miki, el entrenador de mi club, siempre que, bueno, él como fue canoísta, siempre que ve a alguien así y tal, pues dice, tú vas a ser canoísta. Entonces, pues, me dijo lo mismo, tú vas a ser canoísta. Y al final, pues aquí estoy. Yo creo que el piragüismo en sí es difícil, pero obviamente la canoa es mucho más difícil que el kayak. Y no es por ser canoísta, es que estuve una etapa en kayak y otra en canoa y sé que es más complicado. Tú en kayak vas sentado y a lo mejor en 3 series puedes descansar y sentado no es lo mismo descansar estando con el culo sobre algo que estar apoyando todo tu peso en la rodilla. También la calle 3 de Antía Jácome. Sobre María Corberá cuando queda poquito ya para llegar a meta. Poquito esa espada se va a ganar la medalla y lo va a conseguir la calle 3. A mí me llamaron de la selección, entonces claro, yo tenía 15 años. En ese momento los que deciden básicamente son tus padres. Entonces ellos obviamente no querían que me fuese de casa. Al principio obviamente lo llevaron peor, ahora ya, bueno, también obteniendo resultados y eso, pues ellos están muy contentos. Ella tiene su forma de ser, su nervio, su tal, entonces hay que intentar cuajar todo eso, pero bueno, Antía Jácome yo diría que es una chica con talento y ambición. Tenemos que entrenar mucho. Y a lo mejor, bueno, lunes, miércoles y viernes, doble sesión de agua, core y carrera, y luego 2 días tenemos libre por la tarde, entonces, bueno, te puedes ir de compras, tenemos un descanso así para también liberar la mente y así irte a tomar algo, pero bueno, es duro. Bueno, aparte de mi familia, una compañera que tengo en Sevilla, que empezó conmigo en la selección, se llama Belén Díaz, y yo creo que bueno, ella siempre me ha animado a todo, aunque fuese mi rival, bueno, somos mejores amigas fuera del agua y bueno, que no tiene nada que ver ser rival dentro del agua con cómo te lleves con una persona fuera, y la verdad es que me impulsó totalmente y yo creo que bueno, me motiva día a día. Yo paso mucho tiempo con ella, que es la que más me motiva de las que están allí. Yo me pongo muy nerviosa viendo competir a la gente, me remueve todo por dentro y más si es de mi familia. Es juvenil, entonces no puedo decir ahora a largo plazo cómo puede ser su trayectoria, pero bueno, ahora tiene una trayectoria, la verdad, muy buena. Para el tiempo que lleva 1 año haciendo piragüismo, bueno, 2 años, y 1 compaginando fútbol y piragüismo. Y entonces, bueno, yo creo que le espera un futuro bastante grande, pero depende de su esfuerzo. Somos todo lo contrario, nos compensamos ahí. Él es una persona muy tranquila y yo soy súper nerviosa, todo lo contrario. Bien situada Jennifer y Antía. Ahí vemos en primera posición Ciudad de Pontevedra. Yo con Jenny, la verdad es que voy muy cómoda. O sea, no es un barco para presentar en un mundial. Lo poco preparado que lo tenemos, la verdad es que yo creo que va muy bien. Entrenamos cando ven de vacacións ou uns días antes das competicións, saímos a probar, a ver que tal as sensacións, que tal
na posición do barco. Non entrenamos moito, pero o barco, como xa temos unha base, onde xa estivemos entrenando juntas, pois vai ben. Ella se esfuerza mucho también entrenando y todo, y es una persona muy trabajadora. Todo en esta vida con esfuerzo se consigue, entonces yo creo que ella se está esforzando mucho para conseguir estos objetivos y yo creo que los que tiene en mente los está cumpliendo. Ahí vemos en primera posición Ciudad de Pontevedra, Deportivo Disney. Yo creo que todo el esfuerzo tiene una recompensa, todo a su tiempo, claramente, pero bueno, yo tengo 19 años y creo que estoy en una buena etapa. Ahora tengo rivales muy fuertes. Antes, claro, yo no estaba acostumbrada a entrenar a este nivel y ahora tengo que esforzarme mucho más en todos los entrenamientos y yo creo que también es, bueno, como una forma de ayudarte a entrenar, a ver ya los entrenamientos también como competiciones. Poquito esas palabras que va a ganar la medalla y lo va a conseguir la calle 3. Este ano é o clasificatorio para os Xogos Olímpicos e a verdade é que estou moi nerviosa. Eu creo que podemos conseguir a plaza, pero temos que esforzarnos moito e traballar moito hasta que se cumpla este obxectivo. Bueno, a ver, que para mí no es una responsabilidad, simplemente es como, bueno, el sueño de cualquier deportista a este nivel, entonces, bueno, creo que me gustaría llegar en unas buenas condiciones, yo creo que puedo conseguirlo para este Mundial Absoluto, que es a finales de agosto, donde podría conseguir la plaza para Tokio 2020. Ola, son Camila Morrison e isto é Padexando. Rosa. Sevilla. Galicia. Harry Potter. Teño moitas, non podería escoller algunha. Hall of Fame de The Script. Mar. Teresa Portela. Natación. Todos os de Harry Potter. Gossip Girl. Ay, vale, se me acaba. ¿Puedo decir dos? No. La que se avecina, Gossip Girl. O chocolate. A cariña que tengas mans así. Que está cos coloretes e tengas mans así. Que sean moi pesados. De música. No sé, no tengo grupo favorito. Bueno, vale, ya lo pensé, ya sí que tengo uno. No es un grupo, es un cantante, pero da igual, ¿no? Ed Sheeran. Padexando desprazouse nesta edición a unha das clásicas do calendario galego, unha das poucas probas que ten asignada case que unha data fixa temporada a temporada. A familia do piragüismo sabe que a mediados de agosto a cita está na praia de Baltar, en Sanxenxo, para o Princesa de Asturias, que neste 2019 celebraba a súa 42ª edición. Moi bo ambiente xusto antes da saída nunha competición que volvía a xuntar aos mellores do panorama galego.
Arredor de 300 padexeiros deixaban claro o tirón que mantén esta competición de K4 e C4 que forma parte da Liga Galega. Certo é que xa non atrae a tripulacións chegadas do resto de Europa, pero segue sendo unha proba de prestixio. Boa parte dos participantes, os senior, veteranos e os rapaces junior en K4, preparábanse para sair, como dicíamos, en Portonovo. Os demais competidores, os cadetes e o resto dos xuvenís partían nas modalidades de K2 e C2 dende a praia das Canteiras, en Combarro. Neste caso, a distancia da regata quedaba reducida a 8 kilómetros. Unha das particularidades deste trofeo é que o cuarto padexeiro de cada embarcación sae dende a area. Ten que percorrer uns 30 ou 40 metros para montar na piragua ou na canoa que agarda xa na auga, pero pegadiña á beira. É sen dúbida o selo de identidade do Princesa de Asturias e o intre máis espectacular da proba. Son momentos onde toca estar moi atento e atinado. Ninguén regala nada e un mínimo despiste págase. Os primeiros kilómetros son os de toma de contacto co entorno. Non se entra en mar aberto, pero as ondas sempre son incómodas para estas embarcacións. Nesta edición o vento e o mar de fondo respectaron bastante os deportistas. Tanto é así que algún participante mesmo decidía non levar cubrebañeiras, algo pouco habitual na historia do trofeo. Neste caso, os achicadores instalados nas embarcacións tiñan que traballar un pouquiño máis. Unha das imaxes rechamantes desta regata é a proximidade coa que pasan os K4 e as C4 das praias que abundan ao longo da ruta ata Pontevedra. Vemos como se achega a cabeza de carreira o primeiro punto quente deste trofeo Princesa de Asturias. Moita expectación na praia de Silgar, onde estaba situado o único porteo da proba. Os primeiros en botar o pé á area foron os padexeiros dunha das embarcacións favoritas, a do Vilaboa, seguidos dun dos barcos do clube organizador, do Portonovo. Como se apreza, unha manobra moi vistosa para o numeroso público, pero moi complicada para os deportistas. Un exercicio que require de moita coordinación, coa dificultade engadida de que moitas destas piraguas superan con facilidade os 30 kilos de peso. Un pouco menos de 100 metros que, empregando o argot do ciclismo, son moi rompepernas. Un momento fermoso onde bañistas e deportistas compartiron un dos areais emblemáticos das Rías Baixas. No regreso á auga toca estar moi concentrados, hai que volver a coller o ritmo de carreira. Neste caso, o marca ten unha responsabilidade engadida, non pode deixar que ningún dos seus compañeiros se relaxe. Nestes minutos xa vimos imaxes da cámara que lle puxemos na proa a un dos K4 de Portonovo, onde na cuarta praza padexaba un dos grandes dos anos 90, José Manuel Vallejo, agora adestrador principal do club. Da participación, o máis destacado foron as 18 tripulacións da categoría senior masculina, 72 deportistas na busca dun triunfo ao alcance dos elixidos. Xo contamos en moitas ocasións empadexando, poucos clubs poden facerlle fronte ao equipo feminino absoluto do Ría de Aldán. Neste Princesa de Asturias tamén lideraban a competición. Acabamos de ver imaxes dende a cámara instalada na proa do K4 coa marca de Araceli Menduíña. Para facer máis atractiva a regata, a Federación Galega permite a inscripción de piraguas ou canoas onde os tripulantes non teñen a obriga de pertencer ao mesmo club. Son as embarcacións combinadas. Non suman para a clasificación xeral, pero se entran entre os 3 primeiros da súa categoría, si poden subir ao podio. É unha fórmula para aumentar o nivel da regata e para darlle a posibilidade de participar a deportistas que non conten no seu club con compañeiros suficientes da súa categoría. Se o Ría de Aldán manda nas mulleres, o Vilaboa, con permiso do naval, marca o camiño nos homes. Xa ían primeiros no porteo, pero co paso dos kilómetros, Antonio Palmas, Breixo Bruján, Diego Castro e Javier Conde afianzaban o seu liderado. O equipo senior do Vilaboa leva unha temporada para enmarcar. Na meirande parte das regatas da Liga Galega conseguen situar varias embarcacións nos postos de privilexio. Non foi unha excepción o Princesa de Asturias. Das 5 tripulacións que montaron, 3 chegaron entre as 5 primeiras. O vermello tamén mandaba no seguinte punto de paso obrigado, situado moi preto da praia das Canteiras. A esta altura da carreira, o grupo perseguidor estaba formado polo segundo K4 senior do Portonovo e o líder destacado dos veteranos do grupo xuvenil, unha categoría que incrementa a súa participación e nivel de competencia ano a ano. Vemos imaxes de máis participantes. Adolfo Monteagudo marcando un K4 combinado veterano.
Este é o K4 do Verducido Senior que marca o xuvenil Joaquín Iglesias, dando algunha indicación Alberto Viaño ao resto dos compoñentes do Tambre e pelexando o Senior do Portonovo por entrar entre os 10 primeiros. 2 do Breogán e 2 do Zamora na C4 que lideraba a competición. Salientable a xuventude da tripulación da C4 do Cidade de Pontevedra que disputaban o podio. Padexaban moi espallados os K4 femininos na categoría senior, 5 en total. A cabeza de carreira xa encaraba o tramo en dirección ao seguinte punto de paso obrigatorio, unha boia situada ao comenzo do espigón á altura de Praceres. Foi a parte máis complicada da regata xa que as embarcacións tiñan que separarse un pouco da costa. O día estaba tranquilo, pero a navegación sempre é máis complexa lonxe do litoral. Máis ondas e a fatiga que xa deixaba unha marca considerable nos participantes. O trofeo Princesa de Asturias demostraba unha edición máis que, sen dúbida, é unha proba de resistencia. O derradeiro punto de paso obrigatorio estaba situado na esquina formada polos peiraos do Club Naval de Pontevedra. Despois de pasar a Ponte do Burgo, entraban na meta situada baixo a ponte dos tirantes, Palmas, Buján, Conde e Castro. Gañaban a 42 edición do Princesa de Asturias. Mantivéronse xuntos ata o final o segundo K4 Senior, o do Club do Portonovo, e o primeiro veterano, o do Grupo Xuvenil Mato Joma. O bronce na categoría senior era para o Naval de Pontevedra. Prata en veteranos para a embarcación combinada do Naval e Betanzos. O bronce foi para os Ribeiras do Tambre. Primeiro posto júnior para outro K4 combinado con padexeiros do Betanzos, Naval e Rodeira. Segunda posición para Portonovo e terceira para a cidade de Pontevedra. Noel Domínguez marcaba a canoa combinada, Breogán e Zamora que gañaban na categoría senior. Segundos foron os rapaces do Ría de Aldán e terceiros os do Cidade de Pontevedra. Dobrete na categoría senior feminina para o Ría de Aldán. Ouro para as irmáns Menduíña, para Iglesias e Rodríguez e prata para as irmáns Moledo, para Carballido e Rodríguez. Pechaba o caixón a embarcación combinada do Cobres, Avión e Sevilla. É unha regata que nos gosta moito, está aquí na Ría de Pontevedra, levamos anos asistindo a ela, na cal tamén levamos varios anos ganándoa, e é unha regata que nos gusta moito pola xente, polo contorno de aquí de Pontevedra, que se acerca moita xente a visitala, e é unha regata que nos gusta sempre estar aí dando todo. Porque es una regata larga y dura, es una regata que es de trabajar muy en equipo, entonces es lo bonito de una regata de estas, que para que salga bien, para poder ganar, todos tienen que ir a una. Xa os vimos na auga, agora toca ver aos protagonistas recibindo os agasallos. Ouro e prata para o Ría de Aldán na categoría senior. Nova vitoria en veteranos para unha tripulación do Grupo Xuvenil. Triunfo para a embarcación combinada do Breogán e do Zamora na C4 Senior. Outro ouro para unha tripulación combinada, neste caso do Betanzos, Naval e Rodeira no K4 Junior. Vencedor absoluto, o K4 do Vilaboa. Na clasificación por clubs, triunfo para o Cidade de Pontevedra, seguido do Pontecesures e Vilaboa. Alberto Rodríguez, presidente do Club Cofradía Pescadores Portonovo, entregáballe ao Cidade de Pontevedra o trofeo en propiedade despois de vencer en 5 ocasións. Marchamos, xa comezou a conta atrás para a edición do 2020 do trofeo Princesa de Asturias. Sempre foi un clube de, digamos, con grandes deportistas a nivel nacional e internacional. Un gran entrenador que quitou unha boa canteira, que se chamaba Javier Piñeiro, digamos que foi o impulsor de darlle un nivel a este clube,
despois un directivo que cuadrou na mesma época, que se chamaba, bueno, nos chamamos de Graña, que tamén traballou moitos anos por este clube. En etapas diferentes, bastante xente que sí, que traballou moito. A día de hoxe contamos con dúas instalacións, a que vedes aquí o fondo, e outra a 500 metros, que é onde está ubicada máis a nave de Callapolo. Contamos con 2 gimnasios, movemos ao redor de 100-120 licencias. A catación dos nenos no noso clube ven, digamos, producida polas diferentes escuelas deportivas que se fai no Concello de Cangas, que funcionan, que están traballando ben, e desas escuelas deportivas que podemos mover o ano a mellor 20-30 nenos e de que pasan o seguinte paso que entrar na sección de competición do clube. Sempre tivemos tradición de canoa, vos deportistas canoístas, os nenos ven de referente pois os grandes canoístas que temos no club de categorías de maiores, tanto juvenil como senior. O Callapolo está en primeira división nacional e que a día de hoxe está pelexando por manter a categoría. No que se refire a tema de pista, temos diferentes equipos, desde alevins, prebenxamins, infantís, cadetes, juveniles e senior. Competimos na Liga Nacional e nas ligas galegas e provinciais. Cualidades de Joel, o principal é un neno traballador. Con máis tarde ou máis temprano vai poder chegar a algo solo co traballo que fai todos os días. Non sei a que nivel chegará, pero sei que cerca vai a estar. Pois mira, a día de hoxe contamos no noso equipo de Callapolo, de primeira división masculina, a un xogador que é aínda de categoría sub-23, creo, que é Samuel Pardavila, e que vai convocado coa selección nacional. Tanto David como Pablo, a nivel absoluto, nacional, están cada un na súa, digamos, distancia, están entre os 3 mellores. Son un C2 moi acoplado, de 2 deportistas moi rápidos, e van a ser en un par de anos o mellor C2 con diferencia. Pablo iniciouse no club, máis ou menos na categoría Levín, xa tiña trazas de que era un deportista rápido, potente, e todos os anos iba mellorando, cada ano máis, e a día de hoxe ainda sigue evolucionando. Ten opcións de pelexar polos postos que poden ir a Tokio. David, digamos que sempre estuvo máis nos primeiros postos das modalidades que foi practicando. A diferencia de Pablo é que David é un deportista máis de distancias un poquinho máis largas, a partir de 500, de 1000. Era un paso necesario que entrara no equipo nacional en Sevilla, porque había certo tipo de demandas que aquí non se podían cubrir a hora de entreno, e de estar entrenando coa xente de máis nivel e que lle forzara a mellorar, claro. Pois a principal problemática que temos aquí pois é a distancia tan curta que temos para entrenar, que en línea recta só temos un tramo de 500 metros e, ainda por riba, ese tramo se corta cada 20 minutos polo barco de pasaxe que entra de Vigo a Cangas. Eso é a maior dificultade que temos aquí. Bueno, aparte do mal tempo que hai normalmente. A curto prazo é manter a categoría de primeira división nacional e o segundo obxectivo pois é acadar o primer posto na Liga de Clubes galega.
consolidar os accesos aos campeonatos do mundo, tanto de Pablo como David. Referente ás categorías de promoción, pois son os dous nenos que temos destacados, Joel e Raúl, que sigan aí no Campeonato de España, acabando a primeira e a segunda posición, xunto co seu compañero de club, Mauro, que ainda que é un ano máis xoven que eles, pois tamén este pelexando entre os mellores a nivel nacional.